Ahora sí. Son 80 nada más. Embarco el elefante en tren. Ven, ven, con nosotros ven. Cortad la música. Pasaremos bien. Ha volto ao mundo en 80 días. Philly Fox era un distinguido caballero inglés que todos os días se reunía cuns amigos para xogar as cartas. Un día falaban do robo cometido no Banco de Inglaterra. O ladrón estará xa moi lonxe, a terra moi grande. Ao contrario, a terra quedou pequena. Eu podería darlle a volta ao mundo en 80 días. Que apostades? 20.000 libras. Philly Fox aceptou a aposta e dispúxose a dar a volta ao mundo en 80 días. Sen perder un minuto, Philly Fox volveu a casa. El gemelo está viendo. Gemelo, tú te mueves. Hola. ¿Por qué me tengo que mover? Porque sí. Porque estás mirando. Él está mirando. O seu criado, o francés Passepartout, non podía crer o que oía. Prepara unha equipaxe lixeira. Saímos de viaxe agora mesmo. Cara onde, señor? Imos dar a volta ao mundo. Passepartout case caeu de cu. Non esperaba tal cousa. Daquela, Philly Fox preguntoulle o que apostara cos seus amigos. Veña, Bule, temos que coller o primeiro tren. Non tiña un segundo que perder. Despois de atravesar Francia e Italia, Philly Fox e o seu criado viaxaron por mar até o porto egipcio de Suez. Allí había un detective británico chamado Fix que pusoía un relato do ladrón do Banco de Inglaterra. O caco precisábase a Philly Fox moitísimo. Ese home é o ladrón! Philly Fox e Passepartout embarcaron cara a India. Fix seguiunos no mesmo barco. Na India podería telo cunha hora en arresto. Se o detiñan, Philly Fox perdería a aposta. Ao chegar a Bombay, os viaxeiros atoparon unha cidade chea de fáciles pagadores e encantadores desertos. E agora cara onde habemos ir? Apañaremos o primeiro tren cara a Calcuta. O detective espiaba se dixo para sí. Sería Santa Marisa, a orden de arresto non chegar a tempo. Vamos escapar! Daquela, decidiron seguir a Philly Fox alá onde fose, e sen dubidar subiu ao mesmo tren. Ninguén sabía que aquel tren quedaba na metade do camiño. Ao día seguinte, despois de atravesar cheiras e montañas, o tren detívose nun bosque. Os viaxeiros comezaron a marchar. Xa non hai vías, a liña do ferrocarril xa non está rematada, isto vai nos retrasar. Philly Fox pagou a un hindú para que transportase en elefante a Calcuta. O animal era veloz, subidos ao seu lombo, os viaxeiros non sabían onde agarrarse para non caer. Adriana, muévete. Podes dejar de mirarte. Daquela, no medio da selva, encontraron unhas malas persoas. Os malvados levaban cara a un pagote próximo a unha moza coas mans atadas. A rapaza chamábase Aoda. O guía dixo que a ian castigar por calquera parvada e Philly Fox se indignou. Non podemos permitilo. Salvarémola. Enseguida queimaron ramas para producir fume no medio del... ¡Ao ataque! A gritos e golpes sorprenderon os malvados. Daquela, Philly Fox levou a moza Aoda a onde os esperaba o guía hindú. E fuxiron de ali as persas no lombo do elefante. Cando chegaron a Calcuta, Philly Fox mostrouse satisfeito. Levamos 23 días de viaxe, como tiña previsto. A xovia Aoda estaba moi agradecida por salvarla e preguntou: "Podemos acompañar?" Claro, así non terás ningún perigo. O detective Fix vimos chegar a Porto. Perderaselle a pista no tren de Bombay. Pregúntome, cara, onde irán agora? O detective non tardou en sabelo. Embarco para Hong Kong.
onde continuou cara ao Xapón. Pero Fix nunca tiña tempo de pedir unha orde para arrestar a Philip Fox e ideou unha estrategia. Voulle dicir que son un turista e farei amigos deles, e así coñecerei os seus plans. Philip Fox non sospeitaba nada das verdadeiras intencións do detective. Iremos a Estados Unidos, e logo a Inglaterra. Que casualidade, se facemos a mesma viaxe. Que ben, podemos ir xuntos. Mentres cruzaban o Océano Pacífico, Philip Fox e a Auda parecían dous paxaritos, namoráranse. Mais Philip Fox non esquecera a aposta. A viaxe continuaba. Desde San Francisco saíron en tren cara a Nova York. A medio camiño atacaron os indios, que os obrigaron a fuxir do tren. Por riba, como era inverno, estaba a nevar. Ía un frío do demo. E agora que? Nunha aldea perdida atoparon a resposta e a solución aos seus problemas. Nesa aldea compraron unha zorra equipada con velas. Todos entusiasmados con aquel novo medio de transporte. Adiante! O vento favorable logrou que a zorra voase sobre o xeo. Cando chegaron a Nova York, subiron en un barco de vapor e chegaron a Inglaterra. Tiñan o tempo xusto para gañar a costa, mais de aquela o detective Fix pudo arrestar por fin a Philip Fox. Queda detido polo roubo do Banco de Inglaterra. Philip Fox ía perder a aposta. Logo se aclarou o malentendido, o detective trabucárase. O ladrón do banco xa estaba na cadea. Daquela son libre, aínda podemos gañar a posta. Unha carruaxe levounos como un lóstrego por todo Londres. E chegaron xusto a tempo. Conseguímolo! Sí, mas dando a volta ao mundo encontrei algo máis importante, a preciosa Auda. E así acabou aquela preciosa aventura.